Atención, con número 11, campeón del mundo, doble campeón de Europa, 2 veces ganador de la Copa de Europa, Dani Sarmiento. Número 16, Saúl Rodríguez. Número 19, Juan Alejandro Godoy. Número 20, Benjamín Rodrigo Iniesta. Número 21, Daniel Vázquez. Número 22, Cayetano González. Número 28, Yanni Ramírez. Número 30, Guillermo Encilla. Número 31, Freddy Fontán. Número 70, Saulo López. Número 71, Derek Pulido. Número 89, Álvaro Luis Díaz. Adestrador, Anay Sánchez. De por parte, Juan Carlos Silva. Número 1, Antonio Matos. Número 3, Aaron Rodríguez. Número 5, Gabriel Castilleira. Número 7, David García Pichel. Número 9, Chema Negreira. Número 10, Pablo Venga. Número 11, Julián García. Número 13, Hugo Rodríguez Chico. Número 15, Samuel Vega. Número 19, Dani Periscal. Número 24, Jorge Bouza. Número 27, Mario García. Número 32, Darío Calviño. Número 54, Diego Cado. Número 55, Mario Cantera. Número 92, Zenén Galea. Administradora de altura, aspirante Ray Puñal. Oficial Maranazo Parmina, oficial de campo Bruno Suárez, vigilando el encuentro, el colegiado de Colegio Accionando, Johan Suárez, para Daniel Valdés, el cronómetro para Francisco Camino y Luis Alberto Alfonso. A continuación, Torito Rodríguez, vicepresidente de la Escuela Baldomancilla, para entrega de una camiseta del 40 aniversario de Baldomancilla. Decíamos al campeón del mundo, Dani Sarmiento. Tenemos una sorpresa para Yassi Mose, que va a elegir una camiseta asignada de Dani Sarmiento. Yassi, después cantamos un cumpleaños feliz. Vale. Ahora sí, solito, nuevo partido.
Moi boa tarde, damas e cabaleiros, benvidas e benvidos ao Vila de Noia de Carballo, onde acaba de comezar a xornada número 25, que enfrontará ao Calvo Siria contra a un potente desatascos Jumbo Galdar. O se comezo eu, o Edil, a miña esquerda, como sempre, Pablo Iglesias. Boa tarde, Pablo. Edil, boa tarde. Pois sí, un partido moi bonito de que vamos a ver ante un Galdar que está agora segundo clasificado con 36 puntos e ten con un objetivo de pelear por estar aí arriba. Xa vimos que no primeiro ataque o primeiro gol do encontro para Freddy Lafontán, o lateral esquerdo. É un equipo potente, como decía, segundo. Xa empezan incluso a tomar distancia, Sí, xa con o terceiro clasificado. Creo que son 3 puntos. No, ahora mesmo está agora, 3 puntos. Semana pasada conseguiron unha boa victoria ante, creo que foi ante Bueu. En ataque para o Calvo Siria, que sai con Chimpo, Julián e Mario na primeira línea, Aaron no pivote, Senén e Mario García nos exteriores. Primeiro lanzamento de Mario, o pau, sube Galdar, deslizou Illescas, hai golpe franco de Aaron. Pois ataca o equipo canario. O equipo canario agora que ten un físico bastante imponente. Sí, aí se dio con Illescas, con Marcos Vinicius Santiago tamén é moi alto. Primeiro cartón amarelo para Julián. No anterior ataque do Calvo Siria tamén sacaron un cartón amarelo a un xogador de Galdar. Mantense ese 0-1 no marcador. Cayetano, cruce para Vinicius. Lafontán. Hai dobles, non? Creo eu, porque pitan de pasos, pero creo que botou dúas veces. Sube David en bote. Mario. Para Julián, pero o repliegue, tamén non fixamos moi ben ese cambio, non estábamos moi ben colocados. Agora os trocos facemos dous cambios, David e Jorge, deixándolle o sitio a Chimpo e a Julián, supoño, sí, porque Mario e Aaron defenden. Julián xa estaba antes en defensa, non? Parece. Eu creo que só dame a mí que son eses dos os cambios. Ataca Mario. Cruce para Julián, que cae o balón, corre Galdar, moi rápido. Gol de Yanis. 0-2, saca rápido Calvo Siria, Julián. Golpe franco. Se media que saiu atascado en ataque o equipo carballés. Probablemente tamén máis centrado en defensa do equipo canario. Gol de Chimpo. Abre o marcador Hugo Rodríguez Chimpo, 1-2. Álvaro, gol de Álvaro. 1-3. Ahora que o cruce que lle fixo en Marcos Vinicius a Álvaro permitiulle chegar cos 3 pasos e poder anotar. Ritmo altísimo que está a mostrar o Galdar, sobre todo tras recuperación ou tras gol, sacando rápido. Calvo Siria que sí, que como comentaba, está lle costando un pouquiño máis, o gol foi de Chimpo unha acción individual. Vemos unha defensa bastante presionante. Chimpo por arriba. Chimpo que se vai alto. Saca rápido en contraataque, pero foise moi largo, pero foi quen de recuperar ese balón. Yanis. Pois aos poucos vai enchendo o Vila de Noia. Boa entrada en Carballo. 1-3. Xoga Galdar. Freddy. Doza. Está no Freddy. Lanzamento Freddy detén Mario. Aí golpe franco de Jorge nesa pelexa polo rexeite.
Nuevamente balón en xogo, Galdar. Vinicius. Vinicius outra vez. Ben aí a defensa de David sobre Vinicius. Aí non se entendeu no ataque o equipo canario. Recupera o balón o Calvo Siria. Pista o ataque, Hugo Rodríguez Chimpo con Julián, Mario, no pivote, no outro extremo Zenén, Mario Cancela. Ahora Julián, Mario Cancela, otra vez con Julián, la defensa canaria. El balón Calvo Siria, Mario, lanzamiento Mario, hay blocaje de Illesca. Illesca, recupera balón. Galdar, Freddy. Gol. Todo foi aí. Freddy, 1-4. David, Julián. Otto Franco. O nivel defensivo de Galdar está sendo altísimo. Están saindo moitísimo, son contundentes na defensa, nos contactos. Non estamos nada a gusto. Non hai circulación, porque xa digo, mira, Illesca está presionando, Vinicius está presionando, se non teñen, mira aquí agora Lanfontán sobre Julián. Moitas dúbidas, axudas constantes. Saen automáticamente aí a chocar. Apenas hai cambios, cada un co seu, así sea moi largo, así, por exemplo, ahora Álvaro quedou neste segundo, xa que Lafontán perseguiu a Julián. Bo pase de Chimpo, sobre Aaron, pisando, que Magua. Sacou aí a clase Chimpo para dar ese pase. Vinicius. Eu creo que quería xogar aí o pase. Sí, porque deslizara Mendoza, pero non tiña pase, lanzou malamente. Gol de Mario. Nota Mario aí no medio de tantos brazos do equipo canario. Danos ánimos ese gol de Mario Cancela nesa contraataque en segunda oleada, 2-4, minuto 8 desta primeira metade. Boa man aí interceptando ese paso David sobre Illesca. Vinicius con Gaetano, lanzamiento de Vinicius, gol. Agora tiñan que saírse un pouco máis, é un xogador moi físico, que vai un contra un con todo. A acción de Mario, golpe franco. Foise de un, achegoulle Lafontán a axuda. Altísimo. Dicía que Vinicius, claro, é alto, ten corpo, e se nos quedamos en 6-7 metros, vai nos facer, porque levanta o brazo alo arriba. Ten que haber un poquinho máis de saídas. Está a facer tamén Galdar, está saindo moito. No caso de que se vayan de un deles, vai a chegar unha axuda. Chimpo para Julián. 7 metros sobre Chimpo. O que falábamos, Lafontán foise para atrás, fintou Chimpo a Lafontán. Álvaro Luís defendiu dentro de 6 metros, 7 metros que vai a executar Julián. Anota. Anota Julián o 3-5. Boa jugada. Porque foi unha mala recepción. Porque a recepción de Gianni non foi ao 100%, pero a xogada de Vinicius sobre o extremo dereito. Pillou tamén un pelín despistada a defensa carballesa. Balón novamente en mans de Galdar. Ahora Freddy. Vinicius a pico de perder o balón. Aí bote franco de Jorge. Jorge, que últimamente nos últimos partidos está mostrando un nivel defensivo espectacular, saindo moitísimo, chocando. Vamos a un nivel de Jorge en defensa. Sí, pero
Ahora gol nesa acción individual de Cayetano. Sí, está claro que é un excelente defensor, pero vexo como un pouquiño máis agora, non sei, saindo máis, ao final, el está acostumbrado a ese segundo, ese avanzado durante moitos anos, pouco a pouco Dubra xa foi metendo aí en central, pero quizás creo que este ano dou un pasiño máis nese nivel defensivo, xa se pode considerar casi un especialista defensivo, porque en ataque, sí, Dubra aproveita, quizás máis a veces de lateral dereito, que do seu posto de toda a vida que é o extremo, pero sobre todo un especialista defensivo que está a un nivel altísimo. O paso, sí, de Cayetano. Non sei se esvarou ou tropezou. Se mancou, sí, unha pouco rara. Julián, gol de Julián. Non sei se foi mellor un bocadillo aí. Sí, pola zona na que se queixa. Sí, bota a man. Recibiu aí un golpe. Só debería botar Cayetano de 3 ataques, non? Sí. Xa que tuveron que sair as asistencias a atendelo. Calvo Siria que aproveitou, que quedou aí mancado no chan para anotar e poñer o 4-6 no marcador. Xoga o equipo canario. Con Mendoza, Freddy. La circulación de balón, Yanis. Gol do extremo, Yanis. Jugador de muitísima calidad, decía antes Manu que jugador que destaca nas categorías inferiores da selección española para demostrar a súa calidade. Roba Julián. El gol de Julián García recurta distancias. 6-7, minuto 12. Celebramos aquí que vai gañando Calvo Siria en Santa Comba, feminino, 8-10. Estás mirando, atención. No, estaba vendo aí que o noso técnico está dicindo que a nivel de internet hoxe estamos tendo problemas, que creo que no streaming non se ve o marcador, non conecta ben. Incluso que na mesa houve que compartirlle datos. A asistencia técnica fala contigo, non digo a mí ser me di nada. Recupera balón o Calvo Siria Mario. El golpe franco previo. Despois de outra perda de Galdar, non está moi cómodo, está cometendo erros nos últimos ataques. Tenemos que ir dicindo daquela o marcador máis o tempo. 6-7 agora mesmo, minuto 13 da primeira metade. Como dimos da radio, non vai o marcador para os que van no coche. Claro. Chimpo, saca Aaron por fora. Agora Mario está no centro. Mario Julián. Mario García, golpe franco. Lo que decía, sigue saindo muy intensamente a defensa de Galdar. Julián, ¡ay! Ese balón que se fue aí a cruceta. Boa a la hora de Calvo Siria. Vamos a non poder transformar. Y intentaba Jorge. Un clásico. Sencillamente un clásico. Xa volve a pista despois deses 3 ataques Cayetano, que non puido xogar a dirección do equipo de Galdar. A Fontán, lanzamento, aí temos que sair, porque ten un bo lanzamento o xogador cubano. Con un pouquiño de calma David García Pichel. Cambios. Cinco ao ataque Carballés. Aí falando dura con Jorge, supoño para esa acción de cando chega aí La Fontán. Eu non sei se chamarlle Freidy ou La Fontán ten na camiseta.
Luego La Fontán. Agora Mario, cruce para Julián. Mario desdoblado ao lado contrario. Chimpo. Boa, paso de Julián. ¡Oh! La verdad que Mago ese ese... lanzamiento de Aaron Rodríguez, ese bote. Que mate no largueira, aplaude Vila de Noia, moi boa semana de Calvo Siria. Boa acción de Aaron, o que dicíamos, está saindo moita defensa a 9, hai moito espacio en 6 metros, ten que aí Aaron crear moito perigo nesas accións de deslizamento. Xa leva uns cuantos balóns collidos. 6-8, minuto 15 desta primeira metade. Golazo de Vinicius. Golazo. Tamén que había unha falta previa no bloqueo. Illesca, creo que era Jorge. Non nos viron así os colexiados. 6-9. Pasamos o Ecuador da primeira metade. Julián para Mario. Mario, sí, viuse moito ese empurrón. Pero marcado, creo que foi máis na caída de Mario o golpe. Hai que secar. E nada máis. Non podemos estar Non, con esto. correcto. Non podemos andar compartindo o internet no ordenador da mesa. O internet, Debe ser ben complicado. pero a nós funciona, seguro que a nós non está funcionando. Pensábamos que Xa nos librábamos, cambiounos para poder falar. pensábamos que librábamos. Bueno, que nos vai pensar que estamos facendo isto de mala gana. Que Non, tamén, ni moito menos. Ao final pasámoslo ben, pero sí que de primeiras parecía que non podíamos como digo sempre, retransmitir. Pablo, retransmitir o partido é a única maneira que eu teño, personalmente, de atender ao partido. Ataca o Calvo Xiria. Xoga Chimpo. Primeiro ataque en superioridade despois de exclusión. Intentaba aí unha xogada de clase Chimpo. No, a ver, eu creo que aí pode que se equivoque Chimpo. Aaron preparouse para facer o bloqueo sobre ese central. Non o viu así Chimpo, intentou usar un pase arriscado. E ataca en prioridade Caldar, que retira o seu guardameta. Entrou agora Derek Pulido no lateral dereito. Boa parada agora sobre Cayetano de Darío. Sube Mario sobre Para Senén, Senén. bo pase. Vaya paradón. Paradón de Parecía clase que de baixaba Saúl ese brazo Rodríguez. esquerdo. Saúl, pero volviu no a levantar e detivo ese lanzamento. Así, un forte frouxo de Senén. Unha pena non haber aproveitado esa acción por parte do Calvo Xiria. Segundo ataque en superioridade que non os aproveitamos. Cayetano, La Fontán. Acción sobre Aaron, ven saindo e Aaron, golpe franco. La Fontán, lanzamento fortísimo. Golazo a Paulo Largo. Freddy Fontán, Darío, 6-10. Boa jugada aí de Mario sobre Aaron, agora sí. Gol de Aaron, 7-10. Minuto 18 de encontro. Máis 3 para o equipo canario. Llegou da descanso adestrador a Illesca. Entra Guillermo Arencibia no pivote. Aí pequeno Arencibia, Aaron. Freddy. En esa saída de Jorge. Moi ben agora Jorge. Freddy sobre David. Entrou aí
Derek Pulido e anota o 7-11. Mal saque de Saque. Aaron. Está falando ahora Dubra co colexiado, di que saltou. Dubra aí colexiado con Jordan Suárez. Protesta Manu Méndez. E a ver, que tampouco hai que complicar, non foi tampouco moi exagerado, creo que é polo saltar, pero bueno, tamén parecía, bueno, La jugada ahí de Mendoza, intentaba la rosca, ahí 7 metros. Perdón, era la jugada de Cayetano, perdón. Va a lanzar Jesús Alejandro Mendoza e anota o 7-12. chego máis 5, máxima ventaxe do encontro para Galdar. Creo que vai, sí, Dubra sinalar, a felicitar. Pois a punto de chegar ao minuto 20 de encontro, Tempo 7-12. morto. Tempo morto que solicita Adrián Dubra. Así un pouco frío o Vila de Noia, a pesar do bo ambiente que haiose no pabillón, a pesar de toda a tromba de auga que estaba caendo antes de comezar o encontro. A xente chegouse ao pabillón. Sí, porque, a ver, si é verdad que o tempo me tiraba para atrás, pero o tempo da tarde, pero a verdade no é sei, que antes de empezar o encontro estaba... é un bo encontro, ven un bo rival que está aí arriba. Últimas indicacións de Dubra, ahora sí. Vaise a reanudar o encontro despois deste tempo morto. Vemos que fai cambios Dubra, entra Chema no ese extremo esquerdo, está Gabriel, que despois de moito tempo volve a xogar no Vila de Noia, xa a xogar a semana pasada. Importante que recupere Dubra efectivos, tamén este lateral dereito que xusto non fai 15 días aquí no ese encontro lesionouse Orlando na man, lanzamento de Mario, gol de Mario. A mí ademais que me alegra moitísimo ver a un xogador fermentísimo como Chema, xogador moi intenso, un físico envesable. No, a verdade que o de intensidade teño visto nos adestramentos, non sabe distinguir un partido. É máis pesado el correndo que a ti, falando. Bueno, boa acción aí sobre dándolle ese cruce a la Fontán de Derek. Intentó sacarle a falta de ataque, non lo viron así os colexiados. Chegou aí con eso potencia la Fontán para anotar, volver a poñer máis 5. Quinta pista, Diago Gago no pivote, laterais para David Gabriel Castigueiras, extremo Chema e Mario García. Un bo gol agora de Chimpo despois desa finta de brazo. Chegou a tocar o Saúl, pero ese balón acabou entrando. 9-13. Ante xogada de Cayetano. Presiona aí Chema e Diego Gago nos laterais. Aviso de pasivo. Cayetano para Derek Pulido. Enrique Moreno, lanzamento, a pesar do contacto. Agua.
Anota, saca rápido Calvo Siria, Julián Baisó, el gol de Julián. Julián García. Mala colocación, la verdad que un xogador foi ao cambio, non estaban ben posicionados no centro, penetrou só Julián, rápida resposta do Calvo Siria, 10-14. Recupera ese balón. De Enrique que se dá no pau, corre Calvo Siria, Gabriel. Bo cruce sobre Mario. Boa definición de Julián, de Mario. Ese liftado sobre Saúl. Tamén boa acción, ben precisa de un bo cruce de Gabriel que arrastrou o seu defensor. Mario respondiulle en cruce e anotou con esa calidad. Tempo morto agora. Tempo morto que pide agora Adai. O que foi a Dani Sarmiento que a sudadera vermella que o vai a sacar, por se ten que resolver un encontro. Dicías pola mañán, Pablo, que xogaches contra Dani Sarmiento, non? Sí, cando estaba en Cangas, el estaba no Barça. Viñeron xogar a Cangas e así. Xoguei contra el. Xa bueno, nada. Quixache delo que quixache. Sí, bueno. Al final, os dous atacábamos só, non defendíamos, non coincidimos tampouco na pista. En Cangas tampouco defendíos? Ás veces. No. Tampouco, oiches. A ver, ti non foches para defender, non? No. Tiña moi clara cal eran as túas funcións. Non me escollerían por eso. Home, tamén se te levaron pola defensa. Vemos que Dubra fai un troco na portería. Hai entrada Antonio. La verdad que Darío, salvo así, que recorda así dúas ou tres paradas que foi abaixo. O resto tampouco, é verdad que tampouco se puxo moi sinxelo dende a defensa, sin colaboración na blocaxe. Dubra intenta ver se Antonio encontra así un par de balóns para darlle esos folgos ao Calvo Siria. Presión moi alta de Jorge, Enrique. Non sei se foi pola intensidade, pola maneira de revolverse de Enrique Moreno. Dende aquí sí que parecía que se levaba un golpe na faciana. A xogada se sacou Cayetano González. Anota o 11-15. Parece que volveron do tempo morto os equipos con máis intensidade. Anima Vila de Noia. Sin papista para comandar este ataque. Tiempo cruce para David. Porque votó, si non tiña pase sobre Gabriel. El gol de David García Pichel. Boa fixación por parte de 12-15 no marcador. Pique de chegar ao minuto 25 desta primeira metade, máis 3 para Galdar. Pichel de cambios do equipo canario. Volve Vinicius, volve Illesca na línea de 6 metros. Anda xogado Cayetano. Para Vinicius. Escapou o balón, por sorte. Pero chegou igual ao propio Cayetano González. Si hai aviso de pasivo. Vinicius, Cayetano.
Celebra esa defensa Chema Negreira. ¿Dónde puso ese balón? Estaba ahí Antonio, ¿eh? Enrique Moreno, vaya golazo, 12-16. Victorias Telarañas a portería de Vila de Noia. Golazo de Enrique Moreno, 12-16. A verdad que fastidia, estás facendo unha gran Sí, defensa e de estás repente aí ao límite do pasivo. un lanzamento que Un clavan nas lanzamento. cadras e diste, bueno, pois Impepinable. Chimpo para David. Defensa de Galdar, Gabriel para Gago. ¡Oh! Que pena, apareciu Saúl. Apareció o pé de Saúl. Magua, moi boa xogada de Gabriel sobre Diego Gago. Vinicius. Boa, Venga. axuda de Julián. Boa acción de Julián. Boa defensa agora sí de Calvo Siria. Hai o inconmensurable Bruno Suárez. Sacar a pista. Parece que está embostado por la mañana, había problemas de goteiras. La intensa choiva que O que quedou choviu esta pola noite a mañán. primeira hora da mañán. Bueno, parece que está embostado a pista do Vila de Noia. Ataca Galdar. Ponse agora Chema nese avanzado, presionante. Jorge tamén neste segundo. Bo golazo de Freddy Lafontán. Intenta correr o contragol o Calvo Siria. Repregue de Galdar. Jugada de David García. De David García Pichel que anota o 13-17. Últimos 3 minutos da primeira metade. Defensa, vamos decir así, 4-2 ou 5-1. 3-2-1, por así decirlo, sin ter un bigote hai moita presión. A Fontán. Menos mal que apareceu esa Menos mal que perna. apareceu a perna de Antonio Mato. Despiste, boa xogada de Freddy Lafontán. David. ¡Oh! Golazo de David García Pichel. 14-17. Ataca agora Galdar. Últimos 2 minutos e medio de primeira metade. Moreno, Vinicius. Freddy Lafontán. Últimos 2 minutos desta primeira metade, 14-18. Para David. Con Gabriel. Vale ese balón para David. Gabriel. Va a haber sí 2 minutos para Freddy. Sí. Va a haber 2 minutos para Freddy Lafontán. Queda dolorido ademais Gabriel. Gabriel que ainda seu pupas. Está mando un ombreiro. Falando ademais o adestrador de Galdar, Adai Sánchez, o colexiado Daniel Valdés. Últimos 93 segundos da primeira metade. Vai xogar en superioridade o Calvo Siria. Chimpo, Gabriel. Chimpo, David. Chimpo. ¡Oh! Como agarró ese balón Diego Gago. E como anotó o pivote Carballés. 15-18. Chema ten pinta de ser moi pesado,
Que supoño que xa des 3 días con ela, coñece lo mellor que a min. Sí, no, digo que sobre todo moi intenso, non se cansa. Vaya xogada sobre Vinicius. Que anota Chema e gol de Chema Negreira. Vaya auténtico correrrúas está a ser este final da primeira metade. Últimos 30 segundos, máis 3 para Galdar. Recupera Julián. ¡Ay, qué magua! Aí, Yo creo que se precipitó sí. Galdar, quinda quedan 1 segundos. Últimos 6 segundos, David. ¡Oh! É boume. vas para baixo. Xa sabes que número dicir. Remata esta primeira metade con marcador 16-19. Un pouco de precipitación nestes últimos 2 minutos de ambos os conxuntos. Deixa o máis 3 a prol de desatascos Jumbo Galdar. Tempo de descanso, vémonos a volta. Ata despois. Sortearemos una camisola de 40 aniversario de Opan de Aceite Samil. Va a sacar un número de la camiseta. Luego, 9.118. 9.118. Por favor. Liga va a sacar el número 2 aceite. El número es 9.769. 9769. Todo. Jessica, hoy sí que mencionamos aceite, ¿no? Jessica, después van a ver, se montan de pan con aceite. Muy bien. Posicionamos pan con aceite. Pan. Bien, ahora vamos, ¿vale? A ver, Suso, yo. Parece que voy a dar esta cosa. 9.118, número correcto. Camiseta no la trata de cargamento, ¿vale? A ver, se ve Manu. Vete a ganar la foto con Suso. Hablas más que Dios.
Pon aí, Pablo, porque hai que poñer a caldo a das zapatillas. Non está o Non pai. sei onde está o seu pai. Está ali sentado, mira. O pai xa marcha normal, xa. Boa tarde de novo. A pique de reanudarse o encontro esta segunda metade en Carballo. Agora sí. Temos que aproveitar agora que estamos en superioridade. Deben de quedar aproximadamente uns 30 segundos. Uf. Pues entenderon entre Chimpo, Senén e Mario Cancela. Oh, aí. Non sei, a xogada de Dubra que plantearon, non sei se lle escapou o balón a Senén que saliu por fora, se a deixou pasar a posta para que acollera Mario. A cuestión é que o balón perdémolo e que saiu en contraataque e iso ten que doer moito. Intentas aproveitar a superioridade e metenche un gol en contraataque. Recupera o xogador Galdar. Queda de unha camiseta de pico a Chimpo. Avisa o colexiado Jordan Suárez a Mendoza. Golpe franco, ataca Calvo Siria, Chimpo, Julián. Mario Cancela, Julián. Boa, aí xoada entre Senén, Julián e Aaron Rodríguez, que anota o 17-20. Pois volvemos un pouco ao que falábamos na primeira metade. O Galdar que defende bastante adiante, hai que aproveitar eses deslizamentos na liña de 6 metros. Que iba a comentar, creou problemas Aaron na primeira metade, agora creou Senén porque pillou a Giannis despistado. Xa ves, ao final están casi 4 xogadores fora de 9. Aí hai moito espacio na línea de 6. Lanzamento de Mario, boa parada de Saúl, Camán dereita, arriba. Vinicius. Tuvo algo de fortuna ese balón que botó antes de chegar a Antonio. O balón acabou entrando. Recupera e iguala a máxima vantaxe Galdar con este 17-22 máis 5. Vamos casi 3 minutos desta segunda metade. Dobra Senén ao lado contrario, Chimpo, Mario, Julián, sae Dani por fora. Chimpo, Mario. Intensísimo aí. Volve ao nivel do inicio da primeira metade. Igual. Onde puso ese balón Hugo Rodríguez Chimpo. 18-22. Así ataca con máis calma o Galdar, consciente de que mantén esa diferencia. 18-22, minuto 3 e medio desta segunda metade, ataca Galdar. Ready. Vinicius. Pero eu creo que estamos faltos dun terceiro micro. Cayetano para Mendoza. Bo gol de Mendoza. 18-23. Parecía que se meteron en un problema, pero vaya definición. Sus cambios. Sae Jorge Pichel. Deixan o seu sitio a Chimpo, Mario. Mario, lanzamento de Mario, gol de Mario nesa penetración entre 1 e 2.
sí, podemos anunciar a victoria do Calvo Sirio feminino Santa Comba, 14-19. Boa victoria, sí. Sí, ante un rival potente, o Santa Comba está moi ben este ano en primeira autonómica. Pues cuarto clasificado. Cuarta. Segunda victoria consecutiva para as rapazas de Cuarto Zarra. con levo 2 derrotas seguidas, O sea que xa tiña unha boa diferencia sobre o quinto clasificado. Lanzamento de Yesca que se vai ao pau, pero hai 7 metros. Temos boa victoria. Si Ventamar ainda vamos ter que celebrar co aceite. Unha máis. Vai ser Mendoza o encargado de executar este lanzamento de 7 metros. A nota bate Antonio por casi, iba a decir por entre as pernas, non, porque cerrou anotou igualmente Pero casi. Mendoza. Volve máis 5 no marcador. Minuto 5:30 desta segunda metade. 19-24 para Galdar. Vamos outra vez, defensa intensa do equipo canario. A ver, Julián. Aparece o pé de Saúl. Deixou o pé aí abaixo. Non está a fazer un mal encontro o cancerbero canario. El lanzamento agora de Álvaro para conseguir a máxima ventaxa no encontro. Máis 6, 19-25. Que ben se escoitou a protesta de Adrián Está dicindo Dubra. Dubra, desde que falaches con el, casi vale todo ahora. Sí que é verdad que a acción de Julián é máis espectacular, pero é Sí, golpe bueno, franco, pero a finta de David A finta de David sí que quedou pode haber algo máis. Álvaro enganchado a él, eran 2 minutos. E ahora se verás, vai ser un mínimo. Xoga o Julián. Mario, desdobra Daniel. Contra Aaron. 7 metros E eu tiñas, Pablo. sobre Aaron nesa acción. Será Julián, o especialista. En 7 metros ante Saúl. Para Saúl, rexete para Saúl, rexete de Julián. Gol de Julián. Tocou creo que na man igualmente, pero o balón entrou. 20-25. Boa parada de Saúl, reseite e gol de Julián. Anima a Vila de Noia. A ver se o público se convirte no xogador número 8. Tique de perder, no, balón que recupera Jadaño, no. Acción de Vinicius, golpe franco de Jorge. Que fichache Messi sexto. Hai que tirouse aí David, que cuidado, Aviso de pasiva, ahora sí. Garra Vila de Noia, Primeiro Galdar. pase, acción individual de Cayetano, fácil para Cayetano. Acción individual de Hay que Cayetano. aproveitar que quedou tirado no chan despois dese 20. lanzamento. Mario, Julián. E outros 7 metros. Vai ser David. Despois dese erro Sí, de erro de Julián. Vai a lanzar agora David García Pichel. Que fai tempo que non facemos o gesto dos billetes, Pablo. Non está hoxe moi, non, nesa faceta. Vinicius para Yanis, fácil. Vaya golazo máis bonito de Yanis. Tamén estou vendo que fan esta xogada, provoca aquí unha superioridade que non estamos dando conta. Nesa acción de Vinicius longo, neste caso Senén ten que facer ese 2 contra 1
con Álvaro e con Yanis, decidiu Vinicius darlle se pasa a Yanis e anotou abaixo ao pau largo, volve máis 6. Chimpo para Julián. Mario, sale individual de Mario. ¡Ay, qué magua! Ese balón ao pau. Corre Freddy. Escapoulle. Escapoulle o balón. Son fixo dobles. Chimpo, Julián, aproveitando esa superioridade, el gol de Julián García. Entre as pernas de Saúl. Minuto 10 desta segunda metade, 22-27, máis 5 para Desatascos Jumbo Galdar. Volve a animar, como non, o Vila de Noia. Pues casi unha pouca, matar o partido, porque podía ser un máis 7. A darnos eses folgos, a cima de Vinicius ao pau, non estamos tendo sorte co rexeite no día de hoxe. Sí, como comentías, eu creo que ese gol era... Sí, sería un 21-28 moi duro. Non unha sentencia, pero sería un golpe moral moi importante. Pero, sin embargo, nesa recuperación, recurtamos a máis 5. Para Vinicius. Álvaro. Vinicius, o roubo de Senén. Julián, balón para Senén, o repregue de Galdar. O repregue todo o encontro de Galdar son bastante bons, bastante rápidos. Balón que recupera o Calvo Siria. A verdade que nós tamén quedáramos dous repregados atrás, David non corriu. Despois non sei quen, Aaron, foi quedar a tirar no chan, non podemos subir con máis efectivos. Con máis superioridade. Menos blocaxe entre Vinicius e Illesca. Celebra o propio xogador de Galdar. Pero non, hai que dicilo no tema do replegue de Galdar, está facendo espectacular. Todo encontré, Sí, non foi nesta ocasión. Julián, o lanzamento que se vai por riba, queda o balón aí enganchado entre a barandilla. Lo que falábamos ao principio, non? Son xogadores que teñen un físico imponente, están a demostrar ademais que son xogadores rápidos. Se vamos lanzar encima deles, levámonos as de perder. Ou busques como fixo antes Chimpo ese lanzamento en cadeira para sorprender, pero se intentas lanzar por encima deles vas bastante fastidiado. Boa man de David. Recupera ese balón Calvo Siria, Jorge, Aaron. Vaya paradón de Saúl. Corre agora si volve a recuperar David García Pichel. Vaya dúas recuperacións do xogador Carballés. Que magua esa contra que non pudo anotar o pivote Aaron Rodríguez. Xoga Calvo Siria, Chimpo, Julián. Mario cancela. Julián. Mario. Julián. Volvemos a ver esa intensísima defensa canaria. Chimpo. Intentó esa... Chimpo. Faría Pablo Iglesias. Porque, de momentazo. Son moitos anos. Da cámara da GoPro aquí. Son moitos anos. Pero mantímose pé abaixo Saúl Rodríguez, que se está a converter nun dos protagonistas do encontro, o porteiro do Desatascos Jumbo Galdar. Ataco equipo canario. Enrique Moreno, Freddy, boa jugada de Freddy, e hai 7 metros. Celebran agora cada xogada os xogadores do equipo canario. Anota Jesús Alejandro Mendoza. 22-27, minuto 14 desta segunda metade. Mais 6 para Galdar, tempo morto que solicita Adrián Dubra.
instruccións do adestrador Carballés. Como toma con un pouquiño máis de calma a Dai Sánchez para o desatasco Jumbo Galdar. Pois aos poucos vai aumentando a diferencia o equipo canario. Sí, un máis 6 é a máxima renta que conseguiron no marcador Galdar. Va tamén o Galdar un equipo para min moi interesante, que está a demostrar por que está aí arriba nesa segunda posición. Sobre todo dá moitos recambios para manter ese ritmo altísimo, tanto en defensa, esa defensa tan presionante, necesitas ter recambios porque é unha defensa que desgasta moito, despois en ataques son moi físicos tamén, e da cara esa amplitud no banquillo, eso que xa digo, aínda non xogou nada Dani, por exemplo, Dani, no, pero mira, pero por exemplo xa saliu vemos unha cousa curiosa, que os equipos canarios soen viaxar con poucos efectivos, viaxou Galdar hoxe con 15 xogadores. A ver, se o seu objetivo é estar, xogar a fase, meterse na fase de ascenso, pero tens vemos que viaxar. que hai moita rotación, están xogando prácticamente todos os xogadores, como decíamos, menos Dani Sarmiento, que estou seguro de que a grada está desexando que... Pero non sei eu, ao final debe ter algúns problemas físicos, non quere arriscar, o marcador pois, é favorable de momento. Si... Pois está quentando, Bueno, pois... Sí, parece ver unha sudadera vermella, sí, Dani Sarmiento que está facendo exercicios. Pois igual quererá continuar ca pequena homenaxe que lle fixemos antes do inicio do encontro. O adestrador Dai Sánchez. Entrou ahora Gabriel. Ahora no lateral dereito, golpe franco sobre él. David está no lateral esquerdo, Chimpo sigue no centro. Chimpo, David, Gabriel. Entonces lanzamiento Gabriel. Hay golpe franco. Vamos a punto de chegar ao Ecuador. La segunda metade, 22 a 28. Somos capaces de conseguir así un par de accións positivas que nos den uns poucos de folgos para intentar rascar algo. Agora ese pase a Chimpo sobre Aaron. Sí, recupera o balón el equipo canario. Mendoza que sai por fora para volver ao extremo. Vamos a Jorge agora moi presionante nese avanzado. Vinicius. Boa defensa de Aaron. Yanis que sai por fora, pero encontrouse de novo Aaron. Boa defensa do pivote Carballés. Moreno con Freddy. Vinicius, Yanis. ¿De dónde puso ese balón? Yanis Ramírez. Gabriel penetra, Saúl. Aparece Saúl. En qué momento vuelve a aparecer outra vez o porteiro canario. ...22 a 27, momento clave do encontro. Esta xogada para poñer o máis... 29. 27, supoño que pensando no máis 7. Yo estaba pensando máis, pode ser. Momento importante do encontro. Esa lanzamento alto. O bate no largueiro de Enrique Moreno. Julián. Non hai nada. Gabriel. Golpe franco, pero como non volvía a deter. É que hai axudas constantes, me refiero. Chocou Yanis e entrou sacar. Creo que se equivocou aí, non para nada, falta en ataque, pero chegou a axuda agora de Álvaro. O nivel defensivo de Galdar está sendo moi alto. É impresionante o nivel defensivo de Galdar. Pero digo, cando salen a 9, eso que permite que no caso que se che vaya, pois que vas ter unha axuda seguro. Tamén se te queda 6-7 xa é máis complicado, e Galdar, a máis é algo que está me chamando a atención, non fai ningún cambio en defensa, cada un sigue o seu,
Bo pase aí de Gabriel sobre Aaron, 7 metros. 7 metros. Dicía que o A ver, cambio de Galdar porteiro. non fai os cambios, pero continúa o seu oponente e iso está nos complicando moito a circulación de balón. Entra Dani Vázquez ahora a intentar deter este lanzamento. Va a lanzar David García Pichel. ¡Oh! Vaya man sacou Dani Vázquez. Unha sensación de calma. Nos quedou co brazo aí arriba doulle de cheo. Detivo Dani Vázquez. Ese lanzamento de David García Pichel. Pois vais manter na portería de Galdar. Por si non paraba pouco Saúl, parece que vai a parar tamén Dani Vázquez. Buah, golazo de Vinicius. Corre Calvo Siria, Aaron. En fin, neste contragol anota Aaron Rodríguez. No. Non anotou? Foi por fora. Pensei que anotara. Sí, no, foi cerca Unha do pau, sensación de- pero sensación de que entrara. dou na parede de atrás e quedou na... Piden os colexiados que vayan a secar a pista. Pois eu pensei a verdade que entrara ese balón. Porque no rexete a pelota quedou, por así dicirlo, daba a sensación que Por dentro detrás, da portería. non? Pois 22-30, máis 8 para Galdar. Vaise complicando aos poucos este encontro para Calvo Siria. Ataca o propio equipo canario para o máis 9. Vinicius, Enrique Moreno. Enrique, hai pasos. David García, Julián. Anota Julián. 23-30. Ataca con moita calma o equipo canario. Vinicius con Enrique. Vinicius. Enrique Moreno. La defensa ahora ha sido Calvo Siria. Momento de Vinicius. Han defendido por los xogadores do Calvo Siria. Enrique anota curto, dentro extremo. Volvo máis 8 no marcador para Galdar. David. Gol de David. A xogada individual. Outro Álvaro. rexeite que non collemos. Bueno, acabamos prendo o balón, collemos un rexeite, pero non nos queda o balón. Tempo Hai morto do tempo adestrador. morto que solicita a Dai Sánchez. ...24-31... 20 minutos e 14 segundos desta segunda metade. Vímolo quentar, pero ainda non quitou o xugadoiro vermelho. A ver, eu quero pensar si non disputou ningún minuto é porque Sí, ten algún problema. sí. A ver, o marcador A ver. é favorable, bastante favorable. Sería unha mágoa, non ver un Xa, pero bueno, xogar todo un ao campeón final son do mundo. 41 anos, Todo a pique de facer 40, todo feito un chaval. Última serie de cancións de Adai. Volve o
Falta la pista. Qui dice aí meu compadre? Malo teu. Ora é o noso compadre, fixamos a boa. Cuidei unhas chanclas. Reanuda o encontro despois do tempo morto solicitado por Adai Sánchez. Algo así de que mantén esa defensa presionante. Jorge no avanzado, con Gago e Gabriel nos segundos. Recupera ese balón Calvo Siria. Aí ven esa xogada de ataque de Adai. Equivocouse David García Pichel. Volve o balón ás mans do desatascos Jumbo Galdar. Álvaro con Vinicius. Hay pasos. Hay uns cuantos pasos. Corre Jorge. Gol de Jorge Bouzas. Marcaba y jugada Álvaro Luis Díaz. Vinicius. Propio Álvaro. Vinicius Yanis. Uy. Recoge ese balón. Álvaro. Aviso de pasivo ahora sí. Detén ese lanzamiento. Antonio Mato. Que mago ese lanzamento. Boa xogada que intentaba Julián García. Vaise fora o seu lanzamento. Sentar agora Vinicius. Entra. Outro gol. Adai retira Vinicius porque, bueno, nas últimas accións non estuvo moi acertado. Pon a Derek Pulido aquí no lateral dereito. Lo mete a Freddy Lafontán, que la verdad que le va a pasar bastantes minutos sin aparecer en pista. Perde el balón. Perdió el balón Álvaro Díaz, recupera Calvo Siria, Gabriel. Magua, el otro Franco. En cambios, vuelve Semengaré a pista el Timpo. No ataque. Bien, Chimpo. Otro Franco. Nuevos pasos. Balón rápido de Antonio para Gago. Anota Diego Gago. Levanta su fila de Noya. Busca remontado equipo de Carballo. Intercambio de palabras entre Cayetano y Jorge. Recupera el balón Calvo Siria, Jorge, gol de Jorge Bouzas.
Pois hai partido. Oi, pois hai partido. Como nos gusta sufrir. E ten que volver o Vinicius. Non estivo acertado en ataque nos últimos. Anima o Vila de Noia. Xoga con 7, arrisca Galdar. Pois arrisca a Dai. Os últimos ataques non están funcionando. Boa defensa de Calvo Siria. A pique de perder Vinicius. Perde Vinicius. En Magua. Non fomos quen de recuperar ese balón para fazer unha contra. Discuten entre eles os propios xogadores canarios. Nervios no Galdar. Chimpo. Boa xogada de Chimpo. E anota Diego Gago. Vaya recurte de distancias de Tafadero Calvo Siria. 29-31. Últimos 4 minutos de encontro. Hai partido en Carballo. Reanima moitísimo o Vila de Noia. Son partidos que nos gustan, partidos que fan afección. Boa recuperación o marcador do Calvo Siria. Bo gol ahora de Vinicius Santiago. Intenta correr o Calvo Siria. A ver, un rifirrafe entre Illesca Eu creo, e Julián. personalmente eu creo que se equivoca Julián indo a encararse con Illesca. Sobre todo viuse moito. No momento de irse a encarar, eu non sei se a xogada entre eles é ou non. Sí, ao final falta foi ou por tal. el a recriminar. Eu creo que tamén algo viron, pero se o mellor non chega a ir a por el, Xa non estaba. quedaba así. Eu creo, personalmente creo que se... Mas sobre Tamén- todo hai que ter tamén- un pouco de sangre fría. Estaba o partido aí. Tamén eu creo que hai que decir que se equivoca o colexiado Jordan Suárez indos a encarar ahora con Julián, que é o que protestaba ahora o banquillo do Calvo Siria. Recupera Jorge Bouzas. Gol de Jorge Bouzas. Dous arriba, o Calvo Siria, quedan 3 minutos. Eu creo que non temos nada que dicir. Porque se hai agora mismo no Vila de Noia. No. Escoiten. Últimos 3 minutos, 30-32. Pide ánimo. O Calvo Siria. Quedamos sin palabras, Pablo? Que escoite un ambiente, a xente, todos Al final, estes partidos son os que fan afición. Reanúdase despois deste tempo morto, 30-32. Recordemos que Galda está xogando en superioridade tras a exclusión de Julián. El gol de La Fontán. La Fontán. Mostra
calidades el xogador do desatasco Jumbo Galdar. Volvo Maestreno marcador, últimos 2 minutos e medio. 150 segundos para o remate do encontro. David. Un chimpo. Real David, a pique de perder así, perde o Calvo Siria. En que momento Decidiu non arriscar Giannis. É verdad que estábamos sin gardameta. Dixo pues, que pase tempo. A Fontán. Gol. Freddy. Dúas xogadas, ahora sí hai tempo morto que solicita Adrián Dubra. Magua estes dous ataques. 30-32, pasamos ao 30-34. Recuperou un pouquinho de distancia. A verdad que estas dúas accións de La Fontán romperon pues, esas ilusións que xerou o Xiria. Ahora vexo, sinceramente, moi complicado. 30-34, minuto e 50 segundos que quedan. E o Viladenoia que sigue animando. Bueno, minuto 28 a 10 segundos desta segunda metade, 30-34, complicada remontada. Bueno, hemos de decir que foi lo que está sendo un partido moi intenso. A segunda metade moi... Pues, moi non divertida. contaba eu con chegar con... No, sobre todo estamos nunha diferencia moi alta, a defensa de Galdar estivo a un nivel intensísimo. Sí que houve, é verdade que entre uns despistes en ataque e demais, pois o Siria foi quen de poñerse a 2. Un moi bo partido que nos están regalando os dous Gol de Diego. os dous equipos en Carballo. 31-34, recurta distancias. Calvo Siria. Presiona. Adai que non retira a gardameta, non prefiere arriscar despois de... Un minuto e 10 segundos. Giannis para Álvaro. Boa man de Julián. O balón Claro, que lle balón, dá Calvo a Álvaro Siria. e baixe de banda. Último minuto. David. Dani. Parada de Boa Saúl. Parada de Saúl. As zapatillas de cores. Que apareciu no momento importante do encontro. Para min o mellor xogador do partido, Sí, Saúl. menos o máis decisivo, Saúl. Sobre todo porque parou durante todo o encontro, pero parou en momentos... En momentos clave. Clave. Como este, eu creo que esta parada é unha clave no encontro. Calambres para Dani Periscal, que recordemos Hai que dicir que van xogar de Pontevedra. un partido ás 4:30 en Pontevedra. Pide aplausos, ademais, o deportivamente o equipo canario. Manuel, eso escoitouse. Calvo sigue que sigue presionando a toda a pista. Godoy. Álvaro para Giannis. Hay dobles de Giannis. Saca rápido Julián para Gago. Atopámonos con un 7 metros.
como se suele decir, petróleo, que aí esa xogada embarullada de Diego Gago. Xavi Saúl para que entre Dane Vázquez. A lanzar Chimpo. Gol de Gol de Chimpo, Chimpo. 30 segundos. Como con calma Galdar, como non, vai a entrar. Últimos 20 segundos. Vai a morrer aquí o encontro. Aviso de pasivo. Corren os segundos. Pois vai a morrer aquí. Hai golpe franco, remato o encontro no Vila de Noia, 32-34. Celebran os xogadores de Galdar porque, xe digo, un partido que parecía que tiñan moi controlado, complicouselles de sobremaneira, gracias tamén ao traballo do Calvo Xire en defensa, o acerto en ataque, pero nos últimos minutos soupo manter esa diferencia de 2-3 goles Galdar, lévase os 2 puntos para seguir aí neses postos de fase de ascenso. 32-34. Remata así o encontro. Saúdan seus xogadores. Pois o encontro que vimos en Carballo, entretido, moi bon nivel de balonmán. Moita afición. Aparte esta reunión creo que metiu máis a xente pois Mais no encontro, no non? encontro, axudounos a intentar rascar algo. Non fomos capaces. Chegamos a estar incluso 8 abaixo, pode ser. Pode ser. 7 seguro. Sete seguro. 8. Non quedan os puntos aquí en Carballo, pero esa resposta, esa reacción do Calvo Xiria é digna de alabar. Tamén o traballo da nosa afición. Felicitalo a Galdar por eses 2 puntos. Desexámoslle toda a sorte no que resta de tempada. A todos vos, Edil, como sempre, un placer. Gracias. Pois ahora vámonos de cumpleaños. A todos ustedes, gracias por estar ahí. Como sempre digo, gracias por aguantar nas nosas tonterías. Correcto. Vémonos a semana que ven. Gracias, Adeus. boa tarde, adeus.